As familias do Colexio San Clemente de Caldas reclamaron en Pontevedra a reapertura da terceira unidade de educación infantil. Unha vintena desprazáronse ata o edificio da Xunta na cidade para entregar máis de 1.500 sinaturas que apoian a súa reivindicación. Estamos reclamando que se nos devolva o que é noso, o que erróneamente o curso pasado se nos retirou por un error deles, non noso, e nós cumplimos co noso compromiso e que eles cumpran co deles, que é recuperar a unidade que se nos sacou. E que foi un erro administrativo o que levou ao peche desta unidade. En concreto, unha equivocación de educación á hora de contar os nenos matriculados. Porque nunca contabilizaron os nenos que tiñan algún grau de discapacidade recoñecida e por un error deles quedámonos por debaixo do número necesario para poder ter 3 unidades de educación infantil. Entón, o que nos fixeron foi eliminar unha desas unidades, nos fixemos unha reclamación, fixéronos un parche de aportarnos un profesor do Plan Mega para non ter que desdobrar as clases. As familias denuncian que a Xunta se comprometeu a repoñer esta terceira unidade se o centro acadaba o número suficiente de matrículas, pero agora que xa se acadou a cifra necesaria, aseguran que Educación se nega a cumprir o seu compromiso deixando nenos fora do centro. O colexio cumpleu porque temos máis nenos e os nenos suficientes para poder cumplir o ratio para esas 3 unidades e eles non están cumplindo ese compromiso. Entón, isto que obriga é a facer unha baremación co cal dos nenos que queren matricularse no noso colexio, que teñen como único colexio solicitado o noso, quedarían 2 nenos fora e incluso un deles que vai a vivir na mesma aldea na que está o colexio. A concentración e entrega de sinaturas foi un acto máis nun calendario de mobilizacións que as familias manterán ata que consigan que Educación atenda as súas reclamacións. Aseguran ademais que contan co apoio da Corporación de Caldas, tanto do Goberno bipartito PSOE-BNG como do Partido Popular.